A primeira base transfronteriza con Portugal para loitar contra os incendios situarase en Verín e permitirá dar unha mellor e máis adecuada resposta ao risco nunha ampla área e ambos lados da fronteira, tanto pola súa localización como polas súas posibilidades de acoller diferentes tipos de aeronaves especializadas. Se me ocurren, como decía antes, más necesarias en este territorio que tener una infraestructura preparada para, primero, extinguir incendios cuando se produzcan. Esto es una frase muy fácil de decir, pero es que es verdad, el fuego no entiende de fronteras y, por lo tanto, cuando se produce un incendio en esta zona, España, Portugal, Galicia, norte de Portugal, lo que hay que hacer es estar preparados y coordinados y perder el menos tiempo posible. Si el incendio está a un lado, está a otro. Muchas veces está a un lado y acaba saltando al otro. Y, por lo tanto, lo que tenemos que hacer es estar coordinados para intentar que el avance sea el mínimo posible y que el daño sea el menor. Y para eso hace falta inversiones potentes, hace falta también formación, hace falta coordinación, hace falta cosas que no cuestan dinero, pero también hace falta otras cosas que cuestan y mucho. Alfonso Rueda subliñou que o plan de defensa contra os incendios na fronteira hispanolusa é unha proba máis do compromiso da Xunta coa Eurorrexión, como quedou demostrado recentemente na presentación dos proxectos cos que o Goberno galego concorre aos fondos Next Generation, que inclúen 11 iniciativas por un importe de case 29 millóns de euros para impulsar e mellorar as comunicacións entre Galicia e o norte de Portugal, tanto no plano das infraestruturas como nas relacións económicas e nas iniciativas turísticas, especialmente as vencelladas ao Camiño de Santiago e ao Xacobeo. Estamos ante un proyecto sin precedentes. Son 6 millones de fondos europeos, pero junto con la aportación de las instituciones implicadas llegamos a los 9 millones de euros, de los que más de 4 corresponden a la Xunta de Galicia con esta base que estamos planteando. Una base, es la primera base, decía antes el director general, de medios aéreos transfronterizos. Esta base, sin ninguna duda, va a suponer una agilización en la respuesta y un aumento de la eficacia en la lucha contra los incendios que se ocasionen en la frontera hispano-lusa. Esta base caracterizarase pola súa adecuación a aeronaves especializadas en extinción, tanto avións de carga en terra como helicópteros e incluso avións anfibios, polo que estará dotada con distintos tipos de depósitos de carga en terra. Ademais da construción duns 300 metros cadrados con estancias individuais para a tripulación, estará dotada de tanques de combustible cunha capacidade mínima de 40.000 litros. Contará cunha motobomba para un caudal mínimo superior a 350 litros por minuto e terá equipos de extinción compostos por tres depósitos de auga e unha rede de bocas de incendio.